Falando de roubos e de fugas, veu agora a cabeza Ángel, que marchou a temporada pasada. Menuda armou, Sabes o que pasou nas redes sociais? Todo o mundo dicindo como marches a orquesta, porque xusto... Falando de Ángel, por que non me vas ali a preguntar a Ángel? Recórdalle este momento, a ver. Parece che boa idea se vou así... Sí, claro. Por aquí vou. Sí, Vamos sí. a ensinar a xente das casas. Por favor. Tamén falar nas redes sociais, Ten moi bonito o plató da Liga, hai que recoñecer que é super bonito. Pero a parte de atrás tamén mola, mírala. Mira de que cousas, estructuras bonitas son por detrás, verdad? Mira, que cousas. Bueno, bonito, César, pois eu que sei. O que é a vida e o que é a Liga. Vamos, compañeros, un poquinho máis para atrás, que vamos a ensinar estas partes chulas. Ves por aquí, compañeros, un poquinho máis para lá, que temos que ir hasta o fondo. Hai que ir hasta o fondo. Escoito moitísimo barullo, Están cantando por aí, porque aquí temos, compañeros, temos o fotocall, non están a xente sacando as fotos antes do programa, pero aquí tamén temos a zona de peitado, mirade. Pero temos unha zona de ensayo hoxe improvisada, porque claro, temos aquí ao rapaz de Vinde, compañeiros. Pero que está facendo Ángel aí? Están aquí ensayando. Un aplauso para eles, por favor, que están aquí preparando este momento máxico, que ademais, María, mira que nos gusta ver os ex-concursantes xuntos, verdad? É unha cousa bonita. Non sei como vestides de aí a estampa, mira que cousa bonita tendes por aquí. Ángel, que tal? Como estades? Como vai a cousa? Pois vai moi ben, aquí estamos, practicando un pouquiño, elevando enerxía para salir a dalo todo. Estades ensayando, estades moitos máis relaxados, supoños, que un día normal. Sí, con un día normal, sí. Concursante, cando concursamos. César. A que se vive ben desde atrás? Vívese moi ben, a verdad. Ahora, perdón, dime, María. César, pregúntalle a Ángel, que non nos dixemos antes, como se chama o single que nos vai presentar esta noite? Que título ten? Exclusiva, va. O tema chamase Alas. Alas. E por qué? Por que lle puxeron ese nome? Terá un porqué, non? Son un ángel... No. A ver, oi, está ben fiado. Está ben, gústame. Pero non por iso. Bueno, é porque o tema, non sei se imos falar agora disto, pero bueno, o tema, pois, pode ser a nivel letra un pouquiño ambiguo, pero é un pouco, trata temas como da liberdade, a xustiza, o que está pasando pois a nivel un pouco global con certos, bueno, pois acontecementos que están sucedendo. O sea, que fala de ti, basicamente. Bueno, fala un pouco, creo que pode falar de calquera podese sentir un pouco identificado. E agora que estamos falando tamén de ti e de todos un pouco, que consello lle darías ti, como gañador e como ex-concursante, a estes rapaces que están comezando aquí a experiencia, que hai algúns que xa ves que están hasta sufrindo porque a mellor denlle menos puntuación da que esperaba, máis puntuación. Ti que lle recomendarías? Pois que cando os comentarios sexan positivos, pois que evidentemente estén contentos porque, coño, hai que estar... Perdón, hai que estar feliz cando recibes unha boa noticia, pero tamén cando che din algo que igual non é tan positivo, pois bueno, hai que penso que dentro destas cousas negativas sempre hai unha parte positiva da que se pode coller cousas e aplicalas. Si é certo que sempre hai, no directo, sempre hai cousas que poden pasar, non? Sempre. Como monitor, a ti pasouche moitas veces, Por non? exemplo, eu estaba vendo a Carlos, estaba pensando, bueno... César. Son pares. Dime, María. Moitas gracias. Dille que se preparen que en breve queros aquí con toda a forza do mundo para estrear ese single que temos moitísimas ganas de escoitalo. A xente da casa tamén, ese premio da sexta edición da Liga con o noso gañador Ángel.